A mí o que move? Pois o que se sinte cando encontras un novo. A cousa que te sube cando chegas é pecio, porque vístelo xa no escandallo, chegar e ver aquelo é indescriptible. A miña primeira relación co mar é co meu abuelo. O meu abuelo sempre foi patrón. Cando nos nacemos, el era moi maior, nos moi pequenos, entón xa non tiña barcos. Pero o primeiro que fixo foi comprarnos unha balsa para enseñarnos a remar. E ao vir ao borde do mar, pois, levábanos e enseñábanos as pedras, enseñábanos como coller unha enfilación para saber situarnos. A base de ver os mergulladores aquí, que iban á navalla, pois gustábamos de ir ao fondo, velos como iban eles ao fondo. Entonces, por un amigo do meu pai, Rubén, que é de Sardiñeiro, eu con 12 anos díxome, veña, ven, que vou limpiar o morto e levoche comigo ca botella. E nada, así fui, puxeme a botella, e díxome as 4 nocións básicas, fixome uns exercicios na orilla, e despois xa pouco a pouco foronme enseñando cañóns, que eu vía pedras que pasarán 1000 veces e nunca supera que era un cañón. Hasta que a primeira vez ves a primeira forma e despois xa todos son cañóns, xa empezas a detectalos. Xa máis adiante me levaron ao casón, foi o meu primer pecio, e foi cando xa me empezou a entrar o gusanillo dos pecios, porque é unha cousa distinta. Os pecios teñen unha historia que ven detrás dese naufragio que hubo. Naquele buxente, naquele morrío, houve pérdidas humanas e materiales. Entonces, imaginaste a historia. Sobre todo en pecios que son importantes. Eu viví en ocasión desde terra, era pequeno, pero por faccións acórdome. Sobre todo cando tuvimos que marchar do pueblo. O meu abuelo dixo que el morría na casa e que da casa non salía. E aquí quedou, non lle pasou nada. E como a él, outros tantos. A sensación esa de chegar a un sitio onde sabes que morreu xente que ten a súa historia impresiona, porque acórdome de ver os bidóns volando cando explotaban e foi chegar ali e ver aquela paz. Matthew Cay era un barco, un vapor inglés relativamente grande, como tantos ingleses, viña cargado de carbón, traía carbón de Inglaterra, para depositar en determinados portos que valían tamén como sitios para os barcos ingleses, para a flota inglesa, poder carbonear, non? Daquela, pois o consumo de carbón era elevado, porque digamos que Inglaterra tiña un sistema comercial moi amplio con todo o mundo, tiña un imperio moi grande, entón tiña unha gran flota mercante, non? Foi un barco que se fixe en 1872 e que en 1887 afundíose. Era un barco que viña de Escocia. Casi toda a tripulación era de Glasgow. Levaba 19 homes, 10 morreron. Existía a constancia da perda de Matthew Cay en aguas de Finisterre, pero non se sabía físicamente onde había sido. Bueno, pois, digamos que tirando do fío, pois aparece unha referencia de que foi en un bajo a 2 millas. Un baixo a 2 millas, exactamente, o único que hai é as pedras que se chaman a carraca.
penso que foi unha situación de niebla, que é o que solía pasar, e tocaban co baixo da carraca. Esas pedras son un par de baixos moi prominentes, dunha zona chá sobresalen como se fosen dous edificios e están moi próximos á superficie, co cual son realmente unhas pedras moi peligrosas. O baixo da carraca é un baixo que está no medio do mar e moitos barcos tocaron con el. Do Macio que hai a outro barco, pois debe haber, non sei, 300 metros, máis non hai. O último barco que embarrancou aí foi o Efteria no ano 55. O sea que estamos falando donde xa había unha navegación donde existía boa documentación, boas cartas, incluso aparatos de radar. Estamos falando de que ese barco embarrancou no ano 55. Claro, se falamos de finales do século XIX, donde incluso non aparecería probablemente en moitas das cartas, o barco acercouse a terra, a pesar de que se tiñan máis ou menos conocimiento que tiñan que resguardarse unha distancia do cabo, acercouse a terra e chocou aí. A gran parte das baixas foron por a explosión das caldeiras. Os problemas que había nos barcos de vapor era que cando entraba agua fría había unha sobrepresión das caldeiras e en moitos casos estoupaba, non? E facía moitas veces moito máis daño que o propio mar. O resto foi salvado porque se puxeron nos botes salvavidas e despois foron axudados pola xente de Fisterra a chegar a terra. 2 botes de Fisterra participaron no salvamento, foron avisados desde aquí, desde o faro, participaron no salvamento, dos cuales lles deron un premio económico desde Inglaterra e máis unha medalla de salvamento de náufragos. Moitos dos barcos que se fundiron toda nesta zona socorriu xente de Fisterra porque son zonas onde estaban sempre pescando ali, tanto na Carraca como na Muniz. Resulta que o bote que levaba o capitán Tomás e a tripulación mellor, os oficiais e tal, eses foron os que morreron. Os que sobreviviron foron os fogueiros, foron o cociñeiro. Os naufraxios son un fracaso do barco e das súas tripulacións. Os barcos están feitos para ser desguazados cando se acaba a súa vida útil. Aquí o desta zona toda, o que máis sabía era Pepe, o que chamámonos Lagario, non? Pepe Redondo, José Redondo, creo que é o nombre, O Legario é un profesional do mar de toda a vida que vive ali en Finisterre. Bueno, xa está jubilado. José López Redonda, un bello amigo, un patrón de pesca do Jordi, un nome na zona, o Legario. Pepe do Legario é unha institución no que son os pecios, porque el navegou ou pescou en toda a costa galega e máis na costa portuguesa. El ten un traballo enorme con todo este tipo de localizacións de pecios, porque el pescaba o mero, non? O que tiña despois o Jordi, porque dábanlle tamén moitos os arrastreros, tiña moitos amigos. O Lagario ten moitos, pero algún deses que están aí no medio das pedras, non. O Lagario ten moitos. O señor Pepe ten moitos. E fixeme amigo dele desde aquela uña e carne. Tiña 7 ou 8 anos, en vez de ir para a escola, iba para Chalupas. Dediquei-me a pescar os cascos, andaba por aí buscando unha vida, como tiña moitos amigos na pesca de arrastre, entón me iban dando a situación dos barcos que había no fondo do mar, algúns. Eles os cascos querían saberlos para apartarse deles, non para pescar. Perdían os aparellos, perdían portas, e cantos patróns bloquearon. Algún patrón quedou loco. E cando me fui dando cuenta que había un montón de barcos, traten de buscarlos como fora, porque, unha vez que atopabas un barco que levaba 100 anos no fondo do mar, aí tiña un banco de peixe, era
Están cheos de badexos, de meros, congrios. E hai barcos como yo nunha zona, hai 20 barcos nunha zona determinada, nunhas cuantas millas, e hai o que dan mero solamente un ou dous. Os outros están por ali. O meu colles un de casualidade, pero aquel base sempre lle colles meros. É o peixe máis tonto que hai no mar, E se come como tonto. O momento que chegas ali, onde cando coma un, xa van todos a comer. Como traes un, esperas un pouco, xa engancha 3 ou 4. Cando sabe, era o peixe, a mí o barco me importaba. O que pasa é que cada vez que estaba en do barco estaba pensando a tragedia que había naquele barco onde me estaba acabando a vida, cal sería a tragedia deses barcos, cantos morrerían. Entón eu sempre preguntaba aos que me enseñaban o barco, bueno, este que barco é, tal, iban notándose algúns señores que eran chaval daqueles, algúns xa homes que tiñan 60 anos. Me dixo meu pai, me dixo tal fulano que era tal barco, que chamaban tal barco. Xunteme con un montón de datos, conseguí uns planos con dous amigos da Coruña, iban anotando os cascos nos planos eses. Todos os patrões de pesca tiñan planos a bordo, pois sabía que había un ferro, que había un barco. Pero o nombre do barco, que barco era, é o que teño aí, iso é a misa, o que teño aí, porque o papel moita historia, moitos libros, está escrito. Non teño información de todo, de Portugal, de San Vicente hasta Francia, teño miles de barcos catalogados, por leitura e longitud. O único que se enterou, que se preocupou por este traballo foi a Marina. Me chamaron de Ferrol, viñeron aquí, que se mandaban, que podían mandar unhas copias a Madrid, ao Museo Naval de Madrid, non, que lle mandan os originales. E lle mandei as copias a Madrid, e me chaman do Ministerio de Defensa, un general, teño a carta de agradecemento aí, quen era eu, se era algún escritor, quen era eu, algún científico, non, son un pescador. E este un pescador sabe estas cosas. Joder, amigo mío. Es que lleven 20 años, 30 años de mi vida buscando barcos en el fondo del mar. Los pescadores son fundamentales para nosotros. Ellos controlan el fondo del mar mejor que nadie. Nos pueden orientar mucho. Como ahora existe o GPS, pois iso é unha marca, non? Danche unha latitud e unha longitud. Antigamente chamábase marcas porque escollían unhas marcacións en terra, unhas enfilacións. Iban a rumbo de compás e reloj. E mala sonda. Agora non, agora está todo tirado. Agora calquera patrón, Os traballos están feitos. Además, hoxe que a tecnología que hai, a 20 millas de aquí, che enganchan co radares, che marcan o sitio e xa saben o sitio. Hoxe non hai secretos. Os aparatos que hai hoxe calquera patrón. Pero antes había que ser patrón. Pois estamos falando do ano 70, máis ou menos, che daban por infilacións de terra. Un alto dun monte por un faro, por unha casa. Saber chegar ao sitio sin ter que mirar nin GPS, nin cartas, nin nada. Por dicir, pois, unha enfilación con outra e dicir, estou aquí. E claro, eu fago, pero non como el, que estamos a 7 millas da costa, que casi non ves ninguna casa. E el dixe, no, aquí non te movas. E eu mirando polo aparatiño. A mellor forma é levarche de rapaz ao sitio, mira, marca, papón, dábache un hostia na cara e outro día vai ao sitio. E chegabas ali, máis ou menos, ia dun bajo do outro, mira, aquela ventana por aquela esquina, aquela luz, que me cajo na hostia negra. Hasta que o aprendes e, ou senón... Entón, estás querindo o rejo. A xente é moi reacia a dar as súas marcas porque, bueno, moitos pensan que vas a pescar neles e que ibas quitar o peixe. Nas marcas nunca se dixeron. Ai, nin a muller santima. No, que me enseñou o meu abuelo que sen eu e tal, eso, home, algún compañeiro, algún sitio onde vai todo o mundo, máis ou menos. Pero o de Sili, ten cuidado que cando rompe daí, chega hasta ali ou tal, pero o de mira, no. Porque cada un quería pescar máis que o outro, e non quería ningún patrón que o quería que o outro que soupera máis que el. O que era máis listo, pois pescaba algo máis. Tiña o meu secreto de pesca no mar, había que ser un pouco pillo, senón todo o mundo sabía tanto como ti. Ah, amigo mío, si yo te cuento lo que sé, sabes tanto como yo. No. Echa así, ali do mar. E tan secretas porque eso era un tesouro. Era un caladeiro de peixes. Eu xa teño visto na lonxa a congrios de cascos de 30 kilos. E había 3 eran 105 kilos. Como vas a divulgar eso? Eso non se pode divulgar. Pase de pais a fillos. Ainda sendo veciño, compañeiro, todo o que queiras. Eu uns cañóns aí que ainda non deron con eles. Vale, además foron a mirar por eles, pero non deron con eles. Mandei a Fernando, máis ou menos, e non fui dar capaz de dar con eles. E fui, levou un mes buscando e non fui capaz de dar con ele.
Dixo, pero logo, que carallo pasou? Mal salía o mar con ele, a Virgen. Fun eu a mirar e dixo, pois está no sitio. Pois está no sitio, está aí. Ellos te pueden decir, no, ahí no. Por ahí no vayas, o no es eso, o ¿de qué me estás hablando? Por ahí te pueden orientar. Ahora, dejar el sitio en concreto es más difícil. Que se mate un pouco tamén. Eu se che colla ti, mira, meu fillo, ven, séntate aquí. Esta é unha silla. Colles e séntaste. E se mandes buscar a silla controlada, non? Eu non. Ti pensa que é tan fácil todo. A primeira noticia que tuve do Matthew Kay foi a seguinte. Encontré un día a Suárez aquí no muelle. El leva toda a vida pescando nos cascos. Aos peixes, aos ferros, estes íbamos pero mero. Ao cordel a pescar, non? Íbamos, pero fomos pouco tempo. Fomos agora últimamente, 2 anos antes de me jubilar eu. Comenteille se tiña algunha marca que me pudera dar, que tuvera unha profundidade determinada. Díxome, bueno, donche unhas cuantos objetivos que teño, ferros, vas ben. Ti xa vas e miras. Díxome, este cacho é grande, Aí dixían, algúns que andaban por aí a NASA do pulpo, dixían, coño, é que o ferro da carraca, é que debe de haber ferro da carraca, por culpa que algúns viñan algún lubijante deses, e traíalle o color do ferro. Aí na carraca aí vale os cascos, vale, aí máis ferro. Eu o Matthew Kay non sabía que era Matthew Kay, nin que era nada. Era un objetivo, un guincho, un ferro que había aí. Aí iban antes a pescar, pescaban os arcos na carraca, e depois na caída arriaban un saquetiño de macizo para baixo de sardiña e mataban concros. E quedaban enganchados, e non só a tirar para arriba, viña ya aberta, viña todo cheo de óxido, e sabían que era ferro. Se están en ferro, escondidos, agochados, e traen o color do ferro. E a veces pescaban algún así na NASA e traían o color do ferro. Coño, que por aquí debe de haber ferro e tal. Pero non houve quen dixera que hai un casco. Me tomo un papeliño ca numeración que mandou o fillo que mo dera. E claro, poñer grande, dixemos, habrá que ir ao grande. Foi de casualidade que encontrou aí o meu fillo, de casualidade, porque van ali a mirar, van de deporte e disfrutan con eso. Por exemplo, nós non lle damos valor ningún. Valor teñen outros, por exemplo, que en 70, 80 brasas de fondo dan abadexos. Pues decían, bueno, vamos a mirar a ver si hay algo o no hay. John Coyne é outro buzo amigo que bueno, vive en Coruña, pero é escocés. Fue un día de verano y fuimos los dos, fuimos hasta el sitio, bajamos los dos y la verdad es que caímos en la arena y no había barco. Non había nada de nada. Había pedras. Esto nos quedamos mirando e decimos, ¿qué hacemos? Dime, para arriba. Digo, non, espera. Vamos a movernos un pouco. E digo, vamos un poquinho para adiante, a ver, porque xa que estamos... Había muy buena visibilidad y fuimos hacia una sombra que hemos visto en el fondo. Estábamos na área, había así unhas pedras, e fui subir así as pedras, e xa, pum, apareceu a proa cas anclas. E xa fui pecio novo. Cuando estás en la superficie y no sabes que vas a bajar y no sabes lo que vas a encontrar y al final ves un barco y ves lo que es la estructura del barco y el motor, pues no sé, fue mucha alegría. E además sabíamos que aí sí que non habera ido ninguén. O que non sabíamos era como se chamaba nin nada. Era un pecio novo. En 55 metros vi 2 anclas grandes con sus cadenas y empecé a ver lo que era de forma de un barco. Seguimos un pouco máis hasta a zona cerca da máquina. Estaba a campana
Encontrar la campana de un barco es el sueño de cualquier buzo, sobre todo los que buscamos pecios. Preguntelle despois a Fernando, Fernando, baixastes ao casco este e tal, e dixo, sí, pero é que está inteiro, pero está todo podre, tirado. Encontrei na campana. Trouxe na campana. E dixenlle, limpiástela, porque se a limpias, ten que ter o nombre do barco. Unha das cousas mellores do barco é encontrar a campana, porque é onde ven o nome do barco e a fecha de construción do barco. E aí xa foi despois cando dai tiramos para saber toda a historia do barco. Chamoume Miguel San Claudio para falarme dun achadego casual que aparecera en Fisterra e era a campá. A querían expor no Museo da Pesca de Fisterra, pero claro... Después de estar tanto tiempo bajo el agua, para ponerlo a la vista a la gente, hay que limpiarlo y hay que tratarlo. Y eso tiene que ser un profesional. Neste caso estaba bastante limpa, polo que, bueno, supuxen que algún tipo de limpeza ou de tratamento se lle dera antes. Antes de que ela tocara non xa sabíamos que era, porque xa John había limpiado o que é por encima a campana. Ela doulle o toque para que non volvera a oxidarse. Afortunadamente non creou grandes problemas, porque, bueno, normalmente o mellor é deixar que nos ocupemos os profesionais, non? En que cheguen aos laboratorios pois o máis intacto posible. Mandou a primeira foto, e xa foi cando, bueno... Foi impresionante porque estaba en moi bo estado de conservación. Unha das cousas que máis me chamou a atención foi que a inscripción con Matthew Kay, a data e tal, podías ver as marcas do cincel do artesán que a gravara, non? Cada vez que quitas unha capa de algo ou que chegas á superficie do metal e o empezas a ver, pois, sí, a mí impresióname realmente pensar eso, que son a primeira persona que o ve en moito tempo. Y al final, hoy en día, se puede ver en el Museo de Mar de Finisterre. Houbo eso que quede no pueblo para que se vexa. Cada peza, cando estou traballando nela, pois lle colles cariño. Son como pacientes, realmente. Os restauradores moitas veces falamos de nós como se fóramos médicos da arte ou médicos da historia, porque realmente os vemos como unha peza que tes que curar, que tes que tratar, e sempre hai un componente de cariño a parte da ciencia e do traballo, non? Ahora ya sabemos todo. Sabemos todo del barco, el viaje, dónde venía, dónde iba, qué llevaba, dónde fue fabricado, gracias a encontrar el barco y encontrar la campana. Donde estábamos ao lado da Carraca, que foi donde tocou, enfrente á praia de Mar de Fora, un pouquiño por suroeste do Cabo Fisterra. Chegamos ao sitio onde estaba, depois está Pepe do Legario, que ele é o que se encarga de sondar a zona. A ver, cando os tíades avisar, Vale, bom. Para que o escandallo nos dea se hai ferro, se non é ferro, se hai pedra ou non é pedra. Candallo é unha barra de plomo, por baixo leva sebo, e para tocar no fondo sabes se é arena, se é pedra ou se é un barco traes óxido. Ti sabendo o tipo de fondo, sabes o tipo de peixe que habita no fondo. Se lle ven area ou fango, é un fondo plano e habitan os peixes planos, os rodaballos, os lenguados, as ollas, as raias, a meigo, o rapante. Se tocaba e viñalle picado, se é unha zona de pedra, aí lobinas, argos, pintos, fanecas, diferente tipo de peixe. E utilizas a arte de pesca adecuado para capturar ese tipo de peixe. E nós utilizámoslo moito con el, porque se hai ferro, transmite a vibración igual do ferro que se ti das así, cunha pedra,
pois a mesma vibración transmite na man. Sempre que me din aquí, bueno, e quen inventou isto? Eu digo, seguramente un galego. Non? Porque os galegos sempre estiveron moi arrasgados ao mar, non? Entonces, como marcou, ainda que marcou pouco esta vez, porque, bueno, non estábamos ben situados por culpa da corriente, pois era o barco. Volvemos a falar de que se vai a facer o planning que xa acordamos, e despois xa equiparnos, e despois dando unhas pautas de todo o que estamos levando, que estea todo correcto. Gafas, capucha, post derecho, abierto, abierto. Despois tiramos ao mar, e nos primeiros 6 metros comprobamos que non haxa ninguna fuga e que estea todo correcto. Baixamos seguindo o cabo, chegamos á zona da máquina, a zona máis alta. E o que máis nos dificultou foi a visibilidade, que non había unha visibilidade moi boa, eran 3 metros. Se é a primeira vez que o ves, xa chama moito a atención que ves un ferro e que con esa pouca visibilidade casi non vías o fondo. Entón estás te imaginando a altura que hai. E despois xa baixas por aí e velo a monstruosidade que te hai de máquina. Impresiona moito. Eu penso que hai son uns 5 metros en total. A máquina dá unha magnitud moi grande. A máquina dos motores de agora son aquel. Este xa non, que tiña aquelas bielas inmensas. E pois seguimos o percorrido hacia a zona de popa, seguindo o eixe que salía desde a máquina, o eixe da hélice. O sea, un eixe que ten así, un eixe así de grande. Vamos seguindo, vemos un poquinho de carga, que era como lingotes de ferro, ou barras de ferro, mellor dito. Barras de ferro así apiladas todas. Ao principio parecenche pedras porque todo o ferro queda concrecionado despois dun tempo no mar. Pero vese ben que non é pedra, vese de sobra. Pouco despois xa pasamos por un costado da hélice que tiñan de respeto. É unha hélice que levaban antiguamente todos os barcos por si tiñan calquer problema ca principal. Como tardaba moito respostas porque non hai os medios que hai agora, pois era ir a un varadero e cambiar unha por outra. A mí me gusta porque as outras velas sempre están clavadas, ou esta, por exemplo, a principal sí que está ben, pero hai outras que non, que están moi desfeitas. Podes facer unha comparación, por exemplo, dunha persoa. Unha vez fixemos unha grabación e estaban os tres nas palas e impresiona ver as palas desde arriba, cas 3 personas a medida. E pois seguimos hacia a zona de popa, xa indo a hélice principal, seguindo o eje, que é onde está a hélice principal, e xusto detrás está o que queda do timón. O que a pala non queda, pero queda a estrutura. Se eu mido un 75, ela é por menos 2 metros e pico. Non, máis. Non, porque estuve eu casi de pé e ainda me quedaba. Ver un barco que lleva más de 120 años en el fondo del mar y el hélice está de pie, eso es rarísimo, eso es muy distinto. Teníamos mal sabor de boca porque na primeira inmersión que fomos había 3 metros como moito de visibilidade e non nos gustou.
Decidimos ir ese día porque eran ventos moi pouquiños de norte e había habido sur uns días antes, entonces eso quere decir que quedaron as augas moi claras. Xa cando nos metemos na auga, a primeira impresión é que velo o cabo que non velo fin. Eso xa quere decir que hai unha visibilidade de la leche. Era un color azul, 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 transparente de todo. Cando chegamos a uns 30 metros, xa vimos a cabeza do motor arriba, o que son os pistóns, e xa dix, puah, como está aí abaixo. Entón eu baixei, iba primeiro, eles iban un pouquiño por riba de min, e nada, xa só fui mirar para arriba e as caras deles dicíano todo. Días así, telos moi contados no ano. Normalmente podes ter 5, 6, 10 metros como moito, pero 20 é moi raro. Caemos xusto ao costado da máquina. Puxeme diante dela e sabes a envergadura que ten. Estamos ali un rato, miramos ben a máquina, as pezas, como podía ir funcionando, sobre todo as bielas que eran grandísimas. Daí xa te digo, xa encontras o que é o eixe da hélice. Fomos seguindo o eixe da hélice, encontramos a hélice que supoñemos que é a hélice de respeto, porque está sin montar nun eixe, está ali quieta. Esa é a primeira impresión espectacular. Daí seguimos hacia a popa e xa encontramos o que é a hélice principal ainda montada no eixe e o que queda do timón, que queda o que é a estrutura, non queda todo o timón. Era unha pasada de xusto, chegas ali e viras encima da hélice esa que hai e desde a hélice estás vendo a outra hélice máis o motor. Non sei se hai 20, se hai 30 metros, que isto non é normal. Como se estuvera todo o barco aberto e queda directamente do motor hacia popa, hacia ixe, hacia onde está a hélice montada. Como se caera a cubierta encima e o demais desapareceron. Daí vamos tirando un pouquiño hacia a zona de proa, que é onde está o motor. Vemos parte da carga, era ferro, lingotes de ferro. Estaban todos estivados, sobre todo pola zona de proa do motor. E máis se ven como é que é a forma de tipo lingote. Despois o que vemos é unha caldera, algo de mamparos, algo de cuadernas. E despois pouco máis, porque teríamos que abrirnos máis e non hai tempo para ver todo, claro. E pois tínhamos así algunhas banderas de peixe ali, fanecas sobre todo era o que había. Volvemos á máquina, ali estamos un ratiño parado, outra vez observando, sobre todo os peixiños que viñan por ali. Despois mandarme unha foto eles, que na que salía eu, e que se ve aquilo que é descomunal. Estás ali e pareces un objeto pequeniño ao lado dela. E despois xa, nada, collemos e empezamos o ascenso. O primeiro que, cando saímos a superficie, é que pasada! E máis que coincidimos todos, non había dúbida ninguna. Feliz, nestes casos sempre feliz. Cando tes todas as condicións a teu favor, é feliz. Si foras a ver unha pedra, ainda bueno. Pero só chegar a un barco que sabes que fostes ti solo ou que non fui case ninguén, pois eso non paga ningún curso ni ninguna nada. Eso non se pode describir.